Os pensionistas volven saír ás rúas de Vilagarcía unha vez máis para reivindicar pensións dignas. Aseguran estar moi molestos coa suba do 0,25% decretada este ano polo Executivo de Rajoy. Segundo apuntan, con ese pequeno incremento apenas dan asimilado os seus gastos. A CIGA, convocante da protesta desta mañá en Vilagarcía, apunta que a perda de poder adquisitivo dos xubilados é unha evidencia. De la Central Nacionalista reivindican un sistema público de pensións universal fronte ao fomento dos modelos privados. Nós entendemos que o sistema público de pensións ten que ser universal e, polo tanto, que todo o mundo teña dereito e, polo tanto, se todo o mundo cotizamos durante toda a nosa vida laboral, o que pedimos é que unha vez rematada a nosa vida laboral, pois teñamos pensión dignas, non? O que non podemos é, ano tras ano, recorte tras recorte e baixa tras baixa das propias pensións, non? Dende o sindicato lembran que as pensións son un dereito conquistado despois de moitas loitas e que sempre deberían estar aseguradas por parte do Estado. Na súa defensa, ademais de organizar concentracións, a CIGA lanzou unha campaña de recollida de sinaturas. Para tamén mandar á propia ministra, lóxicamente, donde pois ela como manda esas cartas de propaganda, que non deixa ser máis que propaganda aos propios domicilios, pois reconocéndolle que se suba ese 0,25, que ao final na pensión mensual pois significa un euro ou euro e pico mensual, é dicir, é unha cuestión de risa, pois lóxicamente dicindo que con ese tipo de política non estamos de acordo e individualmente todas as sinaturas que recollamos, pois enviaremos já á propia ministra dicíndolle que estamos en contra das súas propias políticas, non? Os pensionistas que participaron na protesta desta mañá aseguran estar indignados, din que a suba do 0,25% non lle supón apenas nada e que, aínda por riba, implica un incremento do IRPF. Iso non é nada, porque o que nos dan 0,25, despois subeche o IRPF, xa nada, non é nada, iso é unha miseria. Sube máis o IRPF, o sea que estou ca mesma pensión. A mesma pensión desde 4 anos. É unha vergonza, a filla do rei cobrando 8.000 euros mensuales. Eles, unhos inútiles que non valen pa nada, aí están. E a xente vota e vota e vota. Pois mira, eu por un lado gustaríame que lle quitaran as pensións a todos os vellos daqui. De momento, a loita dos pensionistas de Vilagarcía resiste. Aseguran que seguirán na rúa ata que o Goberno Central escoite as súas demandas.